Somos os antigos tunos compostelanos. Hoxe só podemos vir 18 porque estamos de exámenes e entón os nosos compañeiros máis nós estamos estudando. A mí me quedaron 2 e me teño que marchar ben pretiño cedo para, bueno, 2:30. Me teño que marchar para casa a estudar en canto rematemos, alá polas 5 da mañá. Vamos a tocar, comenzamos tocando un clásico das tunas de España, Las cintas de mi capa, e xa que estamos de noite vamos a tocar outra peza do repertorio habitual das tunas, composta polo compositor cubano Ernesto Lecuona, Noche perfumada. Amores de mis tristezas, en la suave serenata que es un lamento que llora mi alma. Escucha el cantar, escucha el amor que siento en mi corazón. Escucha el cantar, escucha el amor que siento en mi corazón. En la noche de luz tropical, oye el sonar de mi canto que es plata y cristal. Oye el cantar en la noche serena y sin luz. Por tu amor, que el amor de mi vida eres tú. Te traigo estudiantina suave cadencia de mis amores, te
traigo las dulces quejas de mis amores, de mis tristezas. Mi alma está sola y triste pensando siempre que no la quiere. Escucha de cantar, escucha el amor que siento en mi corazón. Escucha de cantar, escucha el amor que siento en mi corazón. Oye cantar en la noche de luz tropical. Oye sonar de mi canto que es plata y cristal. Oye cantar en la noche serena y sin luz. Por tu amor, el amor de mi vida eres tú. Obrigado. Fainos moita ilusión estar aquí esta noite con vocês aquí en Coimbra, lembrando un suceso de outros tempos. No 1888 a Tuna Compostelana fixo unha viaxe a Portugal, donde estiveron en Porto, Lisboa, Valença do Miño e tamén aquí en Coimbra. Foi un grande suceso e a partir dese momento hubo unha relación moi fonda, moi forte entre as estudiantinas de Santiago de Compostela e de Coimbra. 10 anos despois, a estudiantina de Coimbra fixo unha viaxe a Santiago naquele momento presidida por Egas Moniz, logo Premio Nobel de Medicina. En aquel momento, aquela tuna levaba unha peza chamada Unha noite na eira do trigo, unha peza dun poeta galego importante, Curros Enríquez. Nós, hoxe, esta noite, en lembranza daqueles tempos, daqueles tunos, daquele inicio, daquela amizade, imos interpretar novamente para todos vosé esa peza, Unha noite na eira do trigo. Sobre a popa d'una leve negreiro vapor, emigrando camiño d'América, vai o prove infeliz amador, e o mirar así en pisan duriñas para a terra que deixan cruzar
chorar con arena, proscribiron un barco marchar dun amor celestial verdadeiro, quedan solo de vaguas a prova, unha cova nun outeiro e un cadáver no fondo do mar. Imos tocar ahora unha peza, en toda a festa non pode faltar un pasodoble. Entón imos tocar ahora un chamado El Paso. Quen saiba bailalo pode animarse, salir á pista, coller a súa parella e menear a cintura. Ánimo, vamos con El Paso. Quixera aproveitar agora para presentar o noso solista, o Dr. Ríos, que é un prestixioso urólogo, non sei se como se di aquí en Portugal, urólogo, non? É especialista do riñón, entonces, ahora... Desde o riñón hasta baixo. Desde o riñón hasta baixo. Entón, agora... Tanto de homes como de mulleres. Temos unha doble posibilidade. Unha é que lle faga unha proba ou que cante unha canción. Entonces vamos a someter a decisión popular. Quen quere que o Dr. Ríos lle faga unha proba, que levante a mão. É moito. E quen quere que lle cante unha canción? Bueno, pois... Obrigado. Vai haber que ir o desempate, me parece. Bueno, pois logo, atendendo
a decisión popular que sempre sabia, imos tocar un bolero, María Dolores. De mirada hay rayos de sol. Déjame que te cante, morena, de mis amores, un bolero que ensalce tu garbo y está en español. Te quiero y en vez de decirte un piropo, María Dolores, te canto un bolero. Estamos moi a gusto aquí, pero vamos a ir rematando. Vamos a tocar a penúltima, así vamos avisando, que é unha peza tamén do repertorio tradicional de Santiago de Compostela. A letra é dun gran escritor galego, Afonso Daniel Rodríguez Castelao, que tiña moita ligação con Portugal, e chamase Lela. Ten que ver tamén cun proxecto que estamos desenvolvendo no Museo de Casa de la Trolla, no que estamos vinculados de Santiago de Compostela, que é recuperar e divulgar músicas do tempo da novela da Casa da Trolla e da tuna compostelana de finais do século XIX e comezos do XX. Por eso, nós tamén aplaudimos a homenaxe que se fixo aquí esta noite. É moi importante, coidamos, recuperar o folclore, a canción tradicional,
e queremos facer algo similar ao que están facendo aquí en Coimbra, nós tamén en Santiago de Compostela, a través da recuperación e divulgación destas pezas. Para todos vocês, Lela. Antes de rematar, quixera chamar que nos acompañara un momentiño o presidente da Cuarentuna de Coimbra, o Tiago Madureira, e José Reis tamén, se quere achegar un momentiño. Quixera, antes de rematar tamén, agradecer tanto a Xunta de Freguesía como a Cámara de aquí de Coimbra pois a organización deste festival e que nos convidaran a participar del. Somos agradecidos
queremos dar unha pequena mostra deste agradecimento noso. O maior alegría e amizade, compartir, convivir aquí nestes días. Fai 2 anos celebrábamos en Santiago os segundos encontros troianos, celebrando o centenario da novela da Casa de la Troya, e en aquel momento non te pudemos entregar esta medalliña que é unha peza de cerámica de Sargadelos, típica de Galiza. Entón, bueno, con este pequeno detalle, pois, queremos manifestarte o noso agradecemento por esta participación aquí. Ademais, tamén, esta peza, esta noveliña, este romance, A Rúa da Casa da Troya, que lle queremos entregar tamén a José Reis en representación da Cuarentuna. El estuvo aturándonos dende onte a noite. As ojeras que ten é culpa nosa, levounos Coimbra subindo para arriba. Cando cheguemos a Santiago non vamos a saber camiñar, porque ali apenas hai costas, pero bueno, levamos ese recordo. Obrigado. Aproveito para entregar aqui ao Benigno o nosso símbolo do 40º, que é lembrança, e agradecer a presença deles. É um prazer e uma honra para nós, e se dizer simplesmente voltem sempre. Muito obrigado. Muito obrigado. E xa para rematar, boa noite. Antes de rematar, quixera dicir algo que sei que dentro de pouco vai estar en boca de todos vocês. Bon Nadal e próspero Ano Novo. Marchamos cunha peza significativa nosa, Tuna Compostelana.
Compostelana, que cada cinta que adorna su capa es un trocito